Bueno, como llevamos anunciando desde el inicio, estamos viviendo un auténtico boom de este tipo de casas modulares, casas prefabricadas. ¿Quién nos lo iba a decir hai uns anos, cando íbamos construindo a nosa casiña aí aos poucos, que agora pouco menos que chapoñen para levar? Imaginan vivir nunha casa con 3 dormitorios, baño e cociña por menos de 20.000 euros? Pois sí, é posible. Ou polo menos, iso nos atopamos por internet. Chámanse casas modulares e xa son unha alternativa real a este caos habitacional. Ben, é certo que unha vivenda prefabricada máis semellante á construción tradicional custarános un pouquiño máis. Dende os 150.000 euros por 100 metros cadrados ata preto do medio millón de euros se nos imos a unha casa moito máis grande. E que male a arrastrar durante décadas o estigma de ser estruturas simples máis próximas a unha caravana que a un fogar estable, hoxe podemos atopar todo tipo de luxos. Pero cal é o segredo do seu éxito? Rapidez, flexibilidade e personalización. En menos dun ano podemos ter a nosa casa montada chave en man. Quizáis máis dun estarás a preguntar agora mesmo como se transporta. Pois ben, só precisaremos a axuda dun camión guindastre e uns cantos operarios que o colocarán sobre a cimentación despois de sobrevoar o ceo. Con todo, como se adoita dicir, non hai que comezar a casa polo tellado. E por moito que as vivendas modulares cheguen feitas, a burocracia sí que hai que construíla. O primeiro paso, ter unha finca en terreo urbanizable. A partir de aí, licenza municipal, proxecto de arquitecto e inscripción no catastro. O que queda claro é que construir o noso futuro módulo a módulo xa é algo que está cada vez máis presente. Claro, está claro que con este tipo de casas gañamos en velocidade, non? Porque xa compramos enteiriña e non la colocan. Pero a ver, pros e contras, Bernardo, con respecto ás casas convencionais de toda a vida? Pois a primeira vantaxe ou diferenza está nos prazos, de acordo? Os trámites burocráticos hai que dicir que son os mesmos, pero hai unha vantaxe clave. Mentres se xestionan as autorizacións, esta vivenda modular xa se fabrica no taller, así cando estea todo listo, a montaxe no terreo pode facerse en poucas semanas. Sí, o proceso total pode rematar alrededor dos 9 meses fronte aos máis de 2 anos que pode levar unha construción convencional. Ademais, as casas modulares tamén permiten un mellor control do orzamento dende o inicio, aínda que a súa personalización pode ser máis limitada e dependen bastante do transporte e da preparación do terreo. En cambio, as casas convencionais ofrecen unha liberdade case total no deseño e adáptanse mellor ás contornas complexas ou ás contornas históricas, pero con máis tempo de obra, máis variación de custos e máis risco de atrasos. En definitiva, a elección depende do estilo de vida de cada quen, pero por todo isto estáse a notar un certo boom das casas modulares, verdade, Alba? Un boom importante, Bernardo, primeiro de todo, pola reducción dos prazos de entrega, en segundo lugar, pola estabilidade económica. Estamos xa con Rubén, director de operacións de casas modulares, que nos lo pode contar el. Cantas encargas tedes, Rubén? Pues un montón, temos en fabricación aquí entre 25 e 30 viviendas ao mesmo tempo, en contratos pechados, pendientes de licencia, de moitos outros trámites administrativos, do orde de 100 vivendas. Mais de 100 encargas destas vivendas que, para que a xente na casa se fa unha idea, empezan sendo isto que teño aquí á miña esquerda para xa comezar a coller forma ca que temos ás nosas costas. Sí, así é, o que estamos rematando unha vivenda que vai a instalarse nas próximas semanas, facendo os traballos de revestimentos, queda pendiente solamente para a parcela o que é a unión entre módulos e os remates interiores. Falábamos de que unha casa convencional non che saca ninguén 24 meses de espera, neste caso, a canto se reduce? O contrato que firmamos co promotor é de 9 meses. 9 meses. En algún caso reúcese. Temos un prazo de execución aquí en nave de entre 10 e 12 semanas, transportase e instálase nun único día e os remates en parcela e o tempo que resta hasta esos 9 meses. Hai traballos de cerres, traballos de obra civil, de cimentación, de movimento de terras, etc. Pero 9 meses. E que pasa cos prezos en comparación cunha casa tradicional? Que os prezos son certos pechados. Cerrase un precio co promotor, mantense
inalterable de principio a fin. Eso permítenolo ter un entorno controlado, ter unha man de obra especializada que fai unha serie de traballos, digamos, repetitivos aquí na nave, e poder manter unha serie de rendimentos que nos permiten, digamos, manter esos prezos de principio a fin do contrato. Xa para rematar, algo do que se fala moito tamén cas casas modulares, a personalización, Rubén, podémola facer ao noso gusto? Sí, dende logo, temos unha serie de modelos estandarizados que nos convén que, digamos, somos competitivos precisamente por eso, pero o cliente final pode modificar calidades, pode modificar distribucións e pode adaptar a vivenda ás súas necesidades. Pois moitísimas gracias por atendernos. Estes son os pros, as vantaxes e os contras tamén das casas modulares. Xa vedes como se fabrican, como se transportan e que os prazos se reducen un montón. Que unha pasada, grazas, Salva, de 9 meses, non? Que che dan unha casa modular os 2 anos como mínimo para as demais. Que vos parece isto das casas modulares? A ver, pros e contras. Penso, primeiro, non teño moi claro o terreo polo ti, non? Claro, home. Vale. Home, non che vai traer a grúa. Hai que mercar a leira. A leiro primeiro. É aclarar, porque o precio é unha cousa, con terreo é outra. O sea, vamos a ver se nos entendemos. É que o terreo se é edificable. E despois, efectivamente, pérdense cousas. Socialmente pérdense cousas. Sí, conta, sí, por porque qué? iso de pelexarte co equipo de obreros que ter na casa, que tú queres unha cousa, pero eles mírante, así. Cando ti lle pides algo, vais a dicir, o que? E dices tú, no, digo que ao mellor a mampara esta que hai no baño gustábame. Pero a este quen lle dixo iso? E ti xa empezas a encollerte cada vez máis e dices, no, eu decía se podía ser, no, e tal, dice, fago o que queira, eu non lle garantizo nada, aquí o que está no plano é isto, e dices tú, no, o que queira, tira pa diante, que non hai. Eso unha. E despois a outra parte, porque eu xa vivina en primeira persoa con algunhas amigas, que che pode costar hasta a parella. Que me dis? Cando estás facendo a construcción da casa. Sí, porque estás así, todo o santo día, e poden ser 3 anos, sabes? Entonces, normalmente somos nós, mulleres, as que estamos así, entendes? E eles, bueno, te quería facer, a mí dáme igual, se te dixen como mellor vivir no centro, dices tú, aquí vamos mal, vamos mal. E teño 3 casos, dixen, ala vai a parella. Sobreviviron, pero con feridas, Pero iso é algo que te aforras ca modular, non? Porque se menos tempo... Sí, claro, pero tamén tes outro. Pero perdes, non? Pois o resoubeo da obra. O resoubeo, a ver, Pepo. Vamos a ver, eu creo que evidentemente a finca ten que estar, a finca vai che costar X, poño o tipo de construcción que poñes en riba, co cal queda fora da ecuación. Despois, a casa modular é chollo a nivel de prezo, porque falamos a mellor en torno unha media de uns 1.000 euros por metro construído, cando no resto de obra nova, pois é un disparate que non quero nin reproducir aquí en público. Porque é impúdico. Exactamente. So Shakira, con eso que lle devolveron Facenda agora, ese solto non pode afrontar. Mira, vou facer unha foto. Que pasa moitas veces que a xente non ten capacidade para escoller unha casa á carta, que se pode personalizar ata tal punto que estea como a ti che gusta. Normalmente, a maioría da xente atopa algo feito e ten que meterse ali. Bueno, pois aposta a ter algo xa feito, que che dean en 6 meses e acabas e tiras pa diante. Incluso, que non se corresponde con este modelo modular, hai outro tipo de vivenda que son o que lle chamaban antigamente os mobile home, que eses podelos cambiar dunha finca para outra, porque van nun transporte especial, ti levantas a casa inteira e podela cambiar dun sitio para outro, co cal eso, se resulta que che vai ben na vida e non queres cambiar de casa, pero si de ubicación, compras unha finca no outro lado e permítese, como se foras unha tartaruga, leva a casa arriba, Octavio. Que é verdade, quedeime pensando no que dicía Gloria, porque, a ver, é certo que con este tipo de casas, aínda que a poidas adecuar un pouco, non? Como dicías, Pepo, personalizar, sí que se perde un pouco de personalidade do fogar, non? Totalmente. O final que ti poidas por a pedra que ti queres, o azulejo, non? Ou non sei, como vedes? A min pareceme que primeiro hai que discutir un pouco co veciño polo tema das fincas, polo tema do marco, a ver onde está o marco, que veña a medir, onde vai a casa, poñer a finca, todo o demais. Eu, que fixen unha casa a pé de obra, por así dicilo, a min gustoume moito facela. O proceso. Unha casiña de pedra, unha casiña que ti faz con toda a ilusión. E despois teño que dicir unha cousa que non
é unha ignorancia miña, pero eu as casas que fun prefabricadas así, ou modulares, tal, teño a sensación de que o tema do calor e do frío, o tema da climatización... Non, eso lo contáronos aquí no programa, que están superben illadas, que incluso, aínda que parece que poidan ter máis risco por lumes, tal, para nada. Non sei, a priori son como perfectas, por eso digo, pero logo empezo a escoitarvos... Pois mira, Rocío, vou deixar a miña, pagar a hipoteca, e con eso que me dá para poñer unha modular ao lado da canceira. Mira, agora que estabas dicindo dos marcos, Xiana, é que imagino o tipo do guindastre, que está a piques de colocar a casa modular na leira, coda leira de al lado, dicindo, non, un metro máis pa diante, e outro que a casa pendurada aí no aire. Aparte, a ver onde solto. O Marco onte estaba aquí, e agora non está aquí. Eu quero ver eso. Podeche pasar a posteriori que non lle pasou a Antonio Banderas en Málaga, tivo que sacar a casa enteira, porque se pasaba un metriño, ou seja, que isto tamén pasa en Andalucía. Octavio Visionario. Efectivamente. Eu penso que todo o que axude a poñer vivenda está ben, porque mira, se nos anos 80, 7 de cada 10 persoas, 7 de cada 10 rapaces menores de 30 anos tiñan unha casa en propiedade. Hoxe sabedes canto é? 2 de cada 10. 2 de cada 10, claro, tamén é verdade que antes vivíase máis en parella, agora estamos todos tiquismiquis, que aquí temos que estar solos ata para facer todo. Pero, Xiana, gañas en velocidade, pero de cartos, por lo que nos contaba Bernardo, tampouco aforras. Decía Pepo, máis ou menos 1.000 euros o metro cuadrado. Dis que son entre 20 e 40% máis baratas que a tradicional, e hai que pensar que ti despois podes escoller formigón, aceiro, madeira. Hai unha chea de empresas agora en Galicia que están facendo isto. Non, é que, por exemplo, pola zona de Pontevedra, o boom é brutal, non? Esa é a noticia, cada vez máis xente aquí en Galicia, que somos moi de facer as casas, como conta a Gloria, pois estamos máis optando por isto. Igual, credes que pode ser o económico, non? Eu penso que sí, e despois tamén vas pelexar cos obreiros, que tamén os tes que ter para que che fagan o buraco. Ai, moito menos. O tema de todo isto é, isto sí que estou totalmente en serio, por moito de seño que sexa por módulos, é todo rectangular e tal, metedelle tellado con augas. Porque se non entra, acaba entrando auga. A xente empeñase en poñer o tellado así, con terraza. Non, hai que poñer augas, hai que bote para fora, senón vai para dentro. Que vivimos onde vivimos. E ademais, perdonádeme, que sea augas, non neve, cando esas que ven, a xente que veu de Suiza, que fai unhas cousas así, e despois poñen o balcón por fora, digo eu, pero se está chovendo, mete o balcón por dentro, o sea, mete as escadas por dentro para non mollarte. Consentidiño sempre. Bueno, pois